aínda que de certo o levemos aquí, agochado, e nós poidamos dicir que, desde o lugar no que estaba, pasou por arte de maxia á caixa da baralla, de onde o sacaremos obrigando a caer aos incrédulos para sempre do cabalo. Agora o truco está nas vosas mans. No Xabarín temos o recuncho ideal para darvos a vara. Máxicamente, claro. Chámase Manda Truco e naceu pola arte da maxia que hai nas incribles mans de Luis Bollano. Sí, non todos os magos veñen de Oriente e non temos sempre que andar a chamar por sésamo. Así que fagámoslle agora un chisco de competencia a Harry Potter, socios. E sendo así, mellor se os trucos veñen de dous en dous. Vela aí o caso de hoxe. Quedades cunha nova receita máxica e Manda Truco. Abracadabra, socios! O no esposado. Ola amigos, saberíades como facer nesta corda, estando atados por este pulso e tamén por este outro, un no para nota xusto aquí no medio? Moi sinxelo. Dadeslle unha volta, como esta, a corda. Metedela por debaixo do no que fixestes no pulso esquerdo. Pasade a man polo aro da corda. Tirades dela e volvedes pasar a man pola corda, pero agora ao revés que a primeira vez. E iso é todo, porque Manda Truco, aí xa podedes ver o no máxico entre as dúas mans esposadas. Agora o truco está nas vosas mans. Agora pasade ata a cociña e seguide correndo máis alá, porque nela tedes unha cita con dous profesores. Son deses profes que non hai. Si, con este par de mestres desaguisaredes na casa os mellores disparates a esgalla. Grazas a eles sacaredes proveito sen que vos aprendan nada.